Ola a todos, eu chamo Lucía e hoxe vou a facer o book trailer do libro O Pazo Baleiro, escrito por Xavier do Campo. Nicolás é un rapaz que non lle gusta ir á escola, polo que decide non volver máis. Os seus pais non sabían nada disto, pero o seu amigo Ramiro traíalle as notas a Nicolás para que os fotocopiase co seu nome. Os pais de Nicolás gustáballe ver a televisión. A nai vía programas e o pai fútbol. Para que na escola non sospeitaran, Nicolás dixo que marchara a outra cidade. Como non ía á escola, o que facía era ir onde o seu tío Delio, que vivía nun vagón de tren. Delio era reloxeiro e a Nicolás encantáballe axudalo cando tiña que arranxar reloxos. Delio tiña un reloxo que lle deran para arranxar e propúxolle a Nicolás se quería axudarlle. Mentras Nicolás lle fai preguntas sobre o reloxo, e Delio dáse conta de que o reloxo ten un dobre fondo. En el había un cofre con varias cartas de amor, unhas xoias dentro dun pano e unhas moedas antigas. Entón chamaron a Bouza, o señor que lle dera o reloxo. El dixo que o comprara no anticuario, así que os rapaces deciden ir. No anticuario dixéronlles que lle compraran a Venancio, polo que o chamaron e este díxolles que era do Pazo de Iravella. Agora os rapaces terán que investigar o pazo. O autor deste libro é Francisco Xavier Puente do Campo. Naceu en Rábade, Lugo, o 5 de abril de 1946. Foi un mestre, escritor, contacontos, actor de teatro, guionista español e promotor da lingua galega. En 1995, obtivo o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil por Cando petan na porta pola noite. Escribiu outros libros como O misterio das badaladas, en 1986, A casa da luz, en 2002, e Volvoretas, en 2004. O meu personaxe preferido foi Delio, porque ten moita paciencia xa que ten que soportar os rapaces. Este libro gustoume porque é unha historia interesante e entretida. Ademais, os personaxes son divertidos. Aburiño, amigos!